Non hai máis que ver as manifestacións de destacados membros do Partido Socialista para ver que mañan a eliminación que van facer afán porque parece ser que non lles queda máis remedio, cal, en fin, é moi chocante e contrasta moito coa actitude dos militantes e dos dirixentes do Partido Popular de Galicia que mañan en Sotomayor demostrarán ese entusiasmo e esa ilusión na victoria do noso candidato. Bueno, estamos vendo xa como o Partido Socialista, moitos dirixentes están ahora mesmo xa colocándose con vistas á sucesión, parece ser que asumindo unha derrota o día 21, xa se están intentando colocar nas listas para ver quen pilota a sucesión unha vez que se vexan obrigados a cambiar do candidato e creo que, en fin, frente a esta actitude e frente aos problemas evidentes que está tendo o señor Pachi Vázquez vendo os movimentos de tantos socialistas que intentan, exministros de Zapatero, por certa maioría, que intentan colocarse nas listas para pilotar a sucesión despois da derrota do 21 de outubro, eu creo que é un acerto, dende logo. É máis tal como plantexou o presidente da Xunta, o lóxico e o que estou seguro que esperan a imensa maioría dos chamados ás urnas o 21 de outubro é que haxa debates cara a cara entre os candidatos á presidencia da Xunta e que poidan debatir un frente a outro, cales son as súas alternativas, cales o seu bagaxe e que é o que pretenden facer. Insisto, todos falando cara a cara un candidato frente a outro, o candidato particular de Galicia, o candidato do Partido Socialista do BNG, o do BNG co Partido Popular de Galicia e co Partido Socialista, por suposto tamén entendemos que o lóxico sería que o candidato do Partido Socialista e o candidato do BNG tamén mantiveran os seus debates. Iso é lóxico, iso é normal, iso é o que a xente espera para facerse unha visión completa e a partir dali se poden discutir calquer outro tipo de fórmulas, pero insisto que o lóxico normal é o que ofrece onte o candidato a reelección Alberto Núñez Feijóo é manter debates cara a cara co resto dos candidatos. De iso falaremos tamén.